Ancares Cycling Marathon volve nunha segunda edición co escenario de montaña ideal para gozar da bici. Os concellos de Pedrafita do Cebreiro, As Nogais, Becerreá, Navio de Suarna e Cervantes. O percorrido coñecémolo este mércores durante a presentación da proba que organiza o Club Ciclista Cidade de Lugo coa chega da área de deportes da vicepresidencia da Deputación. A Ancares Cycling sairá o día 7 de agosto de Pedrafita coa participación de Miguel Indurain para subir o alto de Sete Carballos, As Nogais, Becerreá, Alto da Pintinidoira, Navia de Suarna e un terceiro porto de primeira categoría, o Alto de Villasol, para continuar cara á meta do Cebreiro. Poderán participar 2000 ciclistas, o prazo de inscrición remata o 31 de xullo ou o completar as prazas. Lugar auténtico en una tierra de leyenda, Os Ancares, una comarca donde la vida nunca fue fácil.